O pasado 25 de xuño, o Parlamento de Galicia referendaba a declaración institucional Coida os teus riles, coida a túa vida. Aproximadamente 1 de cada 7 galegos padece algún grao de enfermidade renal crónica. Máis de 4.000 persoas requiren na nosa comunidade algún tratamento renal sustitutivo. É dicir, necesitan de diálise ou trasplante. O Parlamento de Galicia fai un chamamento á cidadanía, aos profesionales da saúde e do social, ás institucións públicas e ás entidades privadas para que se unan aos esforzos na prevención, a detención e o tratamento da enfermedade renal crónica, co obxectivo de mellorar a saúde e a calidade de vida das galegas e dos galegos. Coida os teus riles, coida a túa vida. É un lema que nos lembra a importancia da saúde renal e a necesidade de actuarmos de maneira proactiva para previr e combater a enfermedade renal crónica. O Parlamento de Galicia reafirma o seu compromiso con esta causa e convida toda a sociedade a se sumar a este esforzo colectivo. Santiago, 25 de xuño de 2025. Moitas gracias. Unha declaración coida os teus riles, coida a tua vida, lida polo presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices, na que traballaron representantes de distintas asociacións e colectivos como Alcer, a Asociación para a Loita contra as Enfermidades de Riles, SGAN, a Sociedade Galega de Nefroloxía, a farmacéutica Otsuka e a GAL, a Asociación Galega de Lupus. Temos cándanos a Nuria Carballeda, que é a presidenta da GAL, a Asociación Galega de Lupus. Hola, Nuria, que tal? Moi bo día. Hola, bo día, que tal? Bueno, dámonos os parabéns, pero vamos a preguntar o obxectivo desta declaración institucional, Nuria. Bueno, o obxectivo principal é que non quede niso, nunha declaración, non? En que realmente podamos conseguir que se tome en serio a prevención, que digamos que é o pilar máis importante para a detección temprana, non? Queremos que realmente se concience a sociedade da importancia de coidar, como ben dice o noso lema, coidar os nosos riles, porque é a parte fundamental da nosa vida. A declaración divídese en 6 apartados nos que incidides por este orden a prevención, con campañas de concienciación sobre a saúde renal, na detección temperá a través de análisis de orina e de sangue, no apoio social e acceso a tratamentos de modo individual, cun apoio psicosocial e laboral ás persoas con enfermidades renais crónicas para que poidan manter unha mínima calidade de vida, colaboración institucional entre administracións, asociacións, profesionais da saúde e a sociedade en xeral, apoio á investigación e á innovación e o reforzo da presenza da nefroloxía na asistencia sanitaria na sociedade para acadar estes obxectivos. Que significa ter o respaldo unánime do Parlamento que poucas veces se dá para acadar estes obxectivos? Bueno, é un luxo, pois, ter o apoio unánime, sin dúbida, como ben comentas, non? Realmente, para nos significa que se traslada a importancia que ten esta declaración, a importancia que ten para, neste caso, o Parlamento, para trasladar á cidadanía o cuidado dos nosos riles. O sea, creo que realmente neste punto é o lugar onde máis voz se pode dar e que a partir de aí, bueno, pois que todos estes actores involucrados neste proxecto tomen conciencia e que realmente podamos logralo. A min, Nuria, gustaríame preguntarche un pouco polo día a día dunha persoa que poida ter dificultades, que poida ter algunha patoloxía que estea vencellada aos riles, porque claro, é importante darlle visibilidade, é importante que haxa un apoio institucional, pero para que? Cales son esas cuestións que demandan as persoas que teñen algunha patoloxía vencellada ao ril? Que necesitamos, que necesitades, Nuria? A ver, ter unha enfermedade de riñón, neste caso, pois, unha nefropatía ou ter unha insuficiencia renal, compromete
totalmente a vida da persoa que aparece. O teu cambio é total e absoluto, pois dende que tes que decidir se facer diálisis na casa, se é posible, se tes que estarte dializando no hospital, eso implica que estás continuamente pois unido a unha máquina que realmente é a que está mantendo ese funcionamento que o teu corpo non pode polo seu problema. Deixas de ter a vida normal que tiñas antes e pasas a ter unha necesidade, unha obriga, por decir deste xeito, de este proceso diario e continuo hasta estar á espera pois de un posible trasplante. Claro. E como vos desenvolvedes? Porque entendo eu que aí o perfil dunha persoa, dependendo da clase socioeconómica que teña, non, das posibilidades que teña, igual se desenvolve mellor un paciente que outro a hora de buscar axudas de persoas que lle boten unha man na casa, de pagar o mellor o recibo da luz, que sei eu, estas cousas no día a día na que precisamente no ámbito da asociación é onde as vedes todas para tratar de darlle solución. Claro, esa digamos que é a función que máis traballamos pois nas entidades. Nas entidades somos conocedores da situación de cada persoa, intentamos pois derivalos ou ofrecerles dende a nosa perspectiva toda a axuda que poda ser posible, pois derivalos a traballo social, derivalos, pois a que podan acceder a todo o que lle corresponde e que poda axudalos a mellorar ese tempo, ese trayecto, ese período que están pasando que moitas veces pois acaba ben con un trasplante de RIL, pero noutras ocasións ese trasplante non vai adiante, hai que retomar outra vez a vida de paciente dializado. É un proceso que é esgotador físicamente, psicológicamente, e que realmente non é a solución non é a diálisis. Realmente a diálisis é un paso que ten como objetivo conseguir o trasplante de RIL, non? E cal é a vosa realidade? Porque no caso da Asociación Galega de Lupus vedes aí o RIL como unha consecuencia, o mellor, da medicación, do tratamento das vosas patoloxías, Nuria? Non é tanto consecuencia do tratamento, senón é directamente consecuencia da enfermedade. Exactamente, digamos que o lupus ten a mala costumbre de afectar o riñón e telo como casi órgano diana. Entonces, para as persoas que padecemos lupus, realmente ter un control moi importante sobre a función renal para evitar que cheguemos pois a unha nefropatía, que esta non se recupere a función renal e que tiñamos que pois rematar en diálisis e trasplante de riñón, pero non é derivado de medicación, é algo que o lupus en sí, como calquer órgano que pode afectar, pero digamos que o que máis lle gusta neste caso, por desgracia para nós, é o RIL. E como é o día a día, Nuria, no teu caso? Como estás hoxe? Bueno, non estou mal, que eso xa é importante. Entonces, non sempre decimos que temos que levamos unha vida dentro do normal ca nosa situación, a nosa casuística, é moi variada, e que hai que decir que o lupus afecta de forma diferente a cada unha das persoas que o temos, pero sí é certo que, que non é fácil, sobre todo os primeiros anos, non é fácil pasar de ser unha persona, pois, o mellor activa, estar traballando, estar estudiando, con completa liberdade, con unha vida normal, a, despertarte con dor, despertarte cansada, estar chea de medicación da que non podes olvidar, da que tes que ter un control continuo, estar sempre aí pendiente de que ese lobo, como lle chamamos nós, este dormido, porque, no momento que desperta é cando hai ese medo de que, pois poda atacar, neste caso o RIL, ou o pulmón, o corazón, cerebro, etcétera, non? Non é fácil.
pero bueno, vaise levando. Moito ánimo. Nuria, quería preguntarche, a natureza silenciosa e progresiva da enfermidade renal crónica fai que a detección temperá desta doenza sexa crucial para previr as patoloxías asociadas e a progresión cara a estadios máis graves. Que probas son necesarias para esa detección temperá? Fundamentalmente análisis. Tanto análisis de sangue como sobre todo análisis de orina. É o único xeito realmente no que se pode medir a situación na que están os nosos riles. Non hai outra. Si é certo que, bueno, que pode haber síntomas un pouco visibles, como pode ser edema, hinchazón ou algunha cousa así, pero bueno, que pode ser relacionado con moitísimas cousas, ¿no? E sobre todo dependendo da situación de persoal de cada paciente, ¿no? Pero digamos que os pilares son análisis de sangue e análisis de uriña. Eso imprescindibles. Se sospeitamos que podemos ter, algunha patoloxía relacionada con estas enfermidades, podemos pedirlle ao noso médico de cabeceira que facer estas análisis? Deberíamos. O sea, eu creo que é algo fundamental, aparte que damos por feito que xa, atención primaria pode ter sospeita, non, por outros síntomas que se podan comentar na consulta, como non lle damos moita importancia, pero eu creo que nunha analítica que cando decimos unha analítica normal, pois non costa nada meter marcadores que podan detectar afectación renal. O sea, realmente o pinchazo vai a ser o mismo. Nesa analítica levamos a seguridade de que a nosa función renal pois está correcta, ou de que ten inicios de que non vai ben, pois é o millor nese momento de inicio, pois xa tratalo para, como tú dices, evitar, ¿no?, que vaya máis. Dentro do que este programa ambicioso que vai acompañada desta declaración institucional do Parlamento de Galicia, unha das cousas sería que este análisis de sangue que poida detectar, non, esa incipiente ou a sospeita de que o ril vai a mal, porque non nos vai doer, Nuria, e o mellor... No. Claro, para cando cheguemos, eu dicía, ao hospital, claro, é que vas entrar por urxencias fatal, porque o ril xa leva moito tempo claro, deteriorado. Sí, realmente esa revisión anual que deberíamos de facer, que se debería de facer a toda a poboación, ¿no?, por decir un pouco, pois para controlar a xente, non, pois un pouco a preocupación principal, el colesterol, a ver como tengo el colesterol, non? Pero sí é certo que unha analítica ao ano na que se podan medir valores de función renal sería fantástico. Non só nos podemos quedar no colesterol, no ácido úrico, nos triglicéridos, que digamos que é o que a poboación en xeral hasta agora, pois é no que principal poñen o seu foco, non? Pensan e non pensan mal, que son valores importantes e que hai que ter controlados, pero sí é certo que a función renal é imprescindible, ademais que afecta a todo. Unha mala función renal xenera un descuadre total e realmente non somos conscientes. Como ben dis, e como decimos sempre, o riñón non doe, e iso é un punto moi negativo que ten para a prevención, ¿no? Claro, porque... e se previmos o que conseguimos é atallar o problema ao principio para que non siga evolucionando e que non vayamos a peor. Que non cheguemos, claro, a ter unha mala calidad de vida. Collelo a tempo. A prevención é fundamental en todo. Sempre contamos que o máis importante en sanidade, sen dúbida alguna, é invertir en prevención. Se a prevención funciona, pois realmente asegurámonos que na maior parte dos casos esa falla, ese mal, esa analítica un pouco variada, pois que non chegue a que sea algo máis grave que realmente, poña en compromiso a vida, como en este caso a enfermedade renal. O programa Coida os teus riles, coida a tua vida non se limita só a esta declaración institucional do Parlamento de Galicia, tamén contempla entre o 20 e o 30 de outubro unhas xornadas de debate. Cal é o tema central e como van eses preparativos?
Bueno, teño que decir antes de nada que as entidades por se me deixas aquí un minutiño, as entidades de pacientes traballamos moitísimo, sobre todo no ámbito do paciente, e intentamos chegar máis alá, non? Pero hai momentos en que faltanos, non? Algo que para dar o seguinte paso, non? En este caso, tanto para Alcer como para GAL, sen dúbida algunha é o apoio de Otsuka. Neste caso, a farmacéutica Otsuka vouno personalizar na súa traballadora, na nosa compañeira Monse Sánchez, que é unha traballadora incansable, pois son os que adiantaron este proxecto, propónse, elévase adiante, non? Entonces, pois agora, como ben comentas, isto non queda aquí, continuamos con esa actividade que se ten prevista para outubro. O traballo estáse facendo, estáse procurando ter os mellores especialistas, porque vai haber nefrólogos, vai haber experiencias de persoas que viviron unha enfermedade renal, que viviron unha diálisis, que viviron un trasplante, un pouco para poñer en situación a sociedade a repercusión que ten nas enfermedades renales graves, non? Entonces, eu creo que co equipo que estamos facendo entre Alcer, a GAL, por suposto a Sociedade Galega de Nefroloxía e sen dúbida Otsuka, vamos a conseguir que este proxecto sea unha realidade e que polo menos en Galicia seamos referentes no cuidado do noso ril. Pois quedou perfectamente explicado. Nuria Carballeda é a presidenta de AGAL, da Asociación Galega de Lupus, pero hai máis sociedades, a de nefroloxía, dicía, tamén a da enfermedades renales, tamén a farmacéutica Otsuka, que están traballando para que den moito máis de sí deste grande titular que ven con parabéns, así o dicíamos, desta declaración parlamentaria en referencia a coidar os nosos riles, que eso supón tamén coidar da nosa vida. Nuria, vos verán que vai haber importantes noticias logo xa no outono, Sí, en eso estamos. Esperemos con estas novas actividades que nos fagan tomar conciencia da importancia que é. E aquí neste programa, nas fins de semana, sempre dedicamos os minutiños para facer fincapé en como é de importante coidarnos e ter un estilo de vida o máis saudable posible. Nuria, moitísimas grazas. Graciñas a vos, de verdad. Moitísimas grazas. Un biquiño.